Obradoiro gañou a Copa Deputación da Coruña, impúxose con moita comodidade ao Porto en partido disputado este mediodía nun ateigado pabellón González Laxe de Cerceda. Mañá de moita calor no pabellón de Cerceda. Gran ambiente para presenciar o Obradoiro Porto, os equipos dos dous monchos do básquet galego. Partido típico de pretemporada, unha gran diferencia de calidade entre os dous plantéis, tal como reflite o 90-59 final a favor dos santiagueses. Santi Justa encargouse das primeiras vantaxes. Justa segue na liña da temporada pasada encarando ao contrario cada vez que ten opción. 10 puntos no primeiro tempo. Os mesmos que Nacho Llobet. O catalán está a demostrar moito oficio sobre a pista e apunta a ser un xogador cun rol importante. Dos estranxeiros que chegaron esta temporada, outra vez mención especial para Roscoalen. Moncho deulle 18 minutos, nos que asinou 17 puntos a máis dunha encomiable pelexa dentro da zona. Quintington estivo máis irregular. Alternou erros e acertos. Nun par de ocasións deixou movimentos interesantes de Costa Soar. Obradoiro é un equipo versátil. A capacidade que os seus pivots ten todos de abrirse. E non só tirar de tres, senón tamén son capaces de xogar un contra un con bote. É interesante. Acciones de que se agotaba a bocina, nos quedamos mirando para o balón. Houve dos ou tres de mala suerte, pero bueno, lo cierto que perdimos demasiados para los que debemos perder. Todo nun encontro para ir ajustando sistemas por partes duns e outros. Sistemas que Alberto Corbacho segue destrozando.